La organización que representamos a 24 organizaciones que estamos en la plataforma para la defensa do Galiñeiro y hoy organizamos a cuarta andaina popular para protestar a favor da protección para ir a favor da protección da Serra do Galiñeiro. Xa estuvemos preparando a andaina un grupo de persoas, xa marcamos con letreiros, flechas. Vamos a disar polo camiño xente que vaya para que a xente non se perda nos cruces. Temos a organización con un acto final, unha festa. Esperamos que veñan máis de 1500 persoas a esta andaina. Temos un día espectacular. A andaina son 10 km e 3 horas de pateo. Temos previsto cualquier imprevisto, con servicios médicos, realmente temos unha organización xa totalmente preparada para que calquera persona que quera vir a próxima andaina, que será a quinta, que tamén organizaremos na Serra do Galiñeiro, poda vir sen ningún problema con a súa familia, os seus fillos, a xente de Gondomar, de Vigo, de Porriño, a xente da Bisbarra. Como vedes, toda a súa organización levan chalecos. Vai haber xente nos cruces, vai a ser xente de escoba recollendo os últimos para que ninguén quede perdido no monte. E despois temos un fin de festa aquí con comida, gaiteiros e actos. Os esperamos na próxima andaina
na que estamos para defender a nosa serra, o noso entorno natural que é o Serra do Liñeiro. Vir, os esperamos.